A data do día 25 de abril do ano 74 ficou para moitos, mesmo para a historia universal, penso, como unha data simbólica, porque aquela revolución portuguesa, a revolución dos cravos, era unha revolución especial que non só acababa cunha longa ditadura, como pasa con outras revolucións, senón que era unha revolución pacífica. Como símbolo daquela revolución ficou o cravo metido nun fusil, tamén a canción Grándola, Vila Morena, de Xosé Afonso, que é unha canción á liberdade e ao traballo común da sociedade. Eu encontrábame naquel momento en Roma e desde ali o grupo de galegos que vivíamos en Roma seguimos con enorme interese o que pasaba en Portugal e non só nós, mas toda a opinión pública italiana e mesmo a sociedade italiana en xeral acompañou con grande simpatía os acontecimentos de Portugal naquele día. Recordo que algúns xornais que non puderan sacar a noticia na edición da mañá porque os acontecimentos foron de noite, como sabemos, e sacaron pola tarde unha edición especial. Lembro ver nos quiosques unhas grandes fotos con grandes letras, con grandes letreiros que onde aparecía xa o cravo metido no fusil, de maneira que foi un acontecimento que tamén ali se viveu con grande interese e simpatía. De maneira que é unha data que merece ser recordada agora que se completan 50 anos daquele momento.